Os premios Emprendendo no Rural promovidos pola Deputación para fomentar a creación de empresas xa teñen gañadores. Trátase de 5 propostas innovadoras que xerarán a medio e longo prazo uns 30 novos postos de traballo no rural. Demostra, pois, que temos que afianzar aquí no noso territorio pois ese talento que é moi fácil que se nos escape, non? O primeiro dos proxectos premiados, Hightech Term, consiste na instalación dun microchip en vacas de leite que monitoriza a súa evolución e envía os datos de xeito automático e remoto para seren controladas. Vai dar, sobre todo, creo que unha tranquilidade. Necesitamos que non perder a nosa base, que eu penso que é o sector gandeiro e, sobre todo, rural. Almazara de Aceite é outro dos proxectos que recibirán 10.000 euros da Deputación para a súa implantación. É fundamental, non? E, además, se queremos crear tecido empresarial e riqueza no rural, pois é fundamental este tipo de axudas. Rábade e Palas de Reis serán os lugares onde se implantarán outras 2 das 5 empresas gañadoras. O Centro Residencial San Vicente para persoas maiores, nun edificio sen uso de Rábade, e unha cantina albergue situada en Palas de Rei. En principio sería un poco para ayudar a la reforma, porque bueno, hay que hacer una reforma de todo lo que es el edificio, que es una inversión bastante alta y siempre viene bien una ayuda. Radis é outra das ideas premiadas, unha empresa que ofrecerá servizos de detección de radón e que continúan loitando para sacar o seu proxecto adiante. Hai que moitos gastos iniciais, a evolución da empresa, aínda que a idea sea boa, é moi lenta. Bueno, calquer aporte monetario sempre ben recibido. A deputada de Benestar Económico anunciou que na Deputación continuarán axudando a levar adiante proxectos no rural cunha segunda edición do programa Emprendendo no Rural.